Para o executivo sonense, o saneamento é unha das súas principais prioridades. Dende a súa chegada á alcaldía no ano 2011 foron moitas as actuacións realizadas de cara a mellorar este importante servizo básico para os veciños. Actuacións que se viron incrementadas nos últimos anos de cara á consecución do tan ansiado saneamento integral do concello. Xa desde o ano 11 temos como obxectivo casi número 1 para o Concello de Portosón por dous motivos que sempre dicimos, non? Porque o Concello de Portosón ten dous pilares fundamentales, un que é a pesca e o marisqueo e outro que é o turismo. Un concello singular como a Portosón non podíamos seguir vertendo e seguir contaminando, non? Entre as actuacións máis destacadas, darán servizo a dous núcleos densamente poboados, atópanse os saneamentos de Xuño e Camaño, actualmente en execución, e cuxo investimento ascende a máis de 400.000 euros. En este momento estamos ca depuradora de Xuño e Camaño, que está facendo Aguas de Galicia, unha depuradora por valor de casi 400 e pico mil euros, que leva meter os colectores generales, tanto en Xuño como en Camaño, máis un punto do bombeo en Camaño, e con isto, se somos capaces en esta legislatura, teríamos un altísimo porcentaje. Teríamos un porcentaje de máis dun 80% do núcleo de Portosón, do Concello de Portosón saneado, non? O alcalde quixo contestar tamén ás críticas efectuadas pola oposición, en concreto polo BNG, que poñía en dúbida a funcionalidade desta edar, co escaso investimento destinado a ela. Aquela depuradora que xa estaba feita ali cerquiña do río Xeira, en Xuño e Camaño, está metendo maquinaria nova para, un poquinho da tala a normativa vixente de hoxe, non? E quero aclaralo por o seguinte motivo, porque a oposición, especialmente, a portavoz do BNG di sempre que é moi pouca inversión para esa depuradora, porque pon como referencia 1,5 millón de euros que se inverteu en Baroña. A estas obras haberá que sumarlle tamén o inicio nos próximos meses de actuacións tamén en Xuño e Camaño, en Noal, na zona de Vixía e Miñortos, na Hornanda e tamén en Nebra, cuxos proxectos foron incluídos en plans da Deputación da Coruña e que están en fase de adxudicación. Toda unha serie de obras que superan no seu total con 8 millón de euros e que perseguen un compromiso adquirido polo Executivo cos veciños destes núcleos.